mirarnos os ollos os uns aos outros e estar cerca uns dos outros. Sabedes que esta festa ten unha cousa fundamental. Suba arriba e fala por un micro. Non vou usar o micro. Non vou usar o micro por unha cuestión. Porque nas covas nunca usamos o micro. Vale? Falamos a berros se fai falta. Discutimos a berros. Porque non é preciso un micro. Nas covas escoitase perfectamente. Aquí non. Pero nas covas sí. Sabedes unha cousa fundamental que hai aquí nesta festa? Que son os coveiros. Sin eles, isto nunca se fará, ni nunca se faría, nin nunca se fixo. Eles son a peza fundamental en todo isto. Cando mañá veñades a festa das covas, tedes que pensar unha cousa. A media idade dos nosos coveiros é de casi 70 anos. Respetade o entorno e apreciade, sobre todo, eses buracos onde está o noso viño conservado como se fora a nosa sangue. Como é a nosa sangue, nos vamos facer unha cousiña que é entregarlle os coveiros maiores, para que non vean nunca, os coveiros maiores son a xente maior que leva abrindo a cova durante moitos anos. Vedes como se fai o silencio, e como vamos escutando pouco a pouco. Pois a eses irmáns, a eses compañeiros, a eses amigos, a eses familiares, vamos facer entrega da placa. E aquí temos o excelentísimo señor presidente. A ver, o agraciado este ano é... Berra, hostia. Pois berra máis nas discusións, cando temos que discutir algo das covas, Amadeo e Esperanza, e Amadeo. Vide para aquí, por favor. Amadeo, pasa para aquí. Pasa para acá. Yo doy un pico a mujer. Amadeo, Hai máis, señores. Porque non solamente estaba Amadeo e a Esperanza. A ver, temos a alguén máis, que é un coveiro maior, un dos coveiros vellos. É un coveiro bastante grande. A ver, eu sempre digo que este coveiro ten ese bandullo tan grande, porque ten un corazón tan grande que non lle colle no peito, teñe que facer sitio para outro lado. Para o Manelán é unha persoa especial este coveiro. Para min é meu pai, así que, hostia. ¡Hostia, un esto! a Marina. Ruperto, vide para aquí. A Marina. É que non che colle no peito, cabrón. Mira que ramillo, mira que ramillo. Si no, no trabajamos. Vamos a dejar de entregar para foto. ¡Bravo! Temos alguén máis. A ver, este ano fixamos unha cousiña, perdonádenos. E agora sí que vos pido só un minuto de escoitar, porque quero que os escoitedes, porque mirade. Esperado, mirade. Normalmente isto se lle entrega aos coveiros maiores, porque son a savia do pasado e son as raíces do futuro. Pero hai unha coveira que todos temos aquí,
É que, joder, non é comida maior, pero polo que ten pelexado, polo que ten loitado, polo grande que é, porque nos inspirou un mogollón de veces a hora de querer traballar, de seguir traballando por esta festa, queremos dedicar, pois, a homenaxe, porque nos dá a gana e porque queremos saltarnos a lei. Prima! Para rematar, Ven para acá, ven. temos unha foto con eles. Villei, voche pedir un impás. Sí. Caiteiros, tocadenos unha peza, joder, para acabar isto. Xa que facemos a pulmón, veña, vai. Graciñas a todos por vir. E un aplauso para vos. Vene. 5, 4, 3, 2, 1, partido! A ver os sombreiros aí alrededor.